de como se celebraban estas festas do Nadal, con bailes típicos en diferentes entornos do noso pobo.
Posterior, as rapazas foron engalanadas coas cores típicas destas datas, o vermello e o verde. Era costume que houvese reunións ao final da xornada das labores, como a fiada ou no campo, convertendo estas labores en pequenas festas sociais, onde se cantaba e danzaba. Mentres os cativos na escola comenzaban a aprender os bailes tradicionais, as panxoliñas, e se celebraban as festas de entrada de Nadal. As panxoliñas son a parte musical esencial destas datas. Nesta escena escoitaredes a panxoliña despedida de Ano Novo, con noso grupo de cantareiras. Para finalizar esta parte, poderedes desfrutar da danza do fuchestú e do espantallo, despois das labores do campo. Caledicia do comezo do Nadal e as reunións familiares se facía un baile festivo ao redor do espantallo, ca tremenda sorpresa cando este cobra vida e colabora ca súa danza enerxética, o ambiente festivo da xornada.
preparar as redes, o aparello. Escenificaban danzas de ledicia cos remos como a rede ou chicharriños.
ya. Dijo Martina con eso. No tempo de Nadal, en Viveiro, había unhas coplas ou refraneiros típicos que amosaban o ambiente festeiro destas datas. O atrio das igrexas era o lugar da festa, dos cantos e os bailes, especialmente nas celebracións de Nadal. Ao estar xogando na ponte, oímos tocar as campás. E vemos a igrexa correndo para ver o que ali pasaba. Chegamos ali e quedamos pasmados. Xa que agora estamos aquí nesta festa tan galana, imos chamar nesta porta a ver se nos dan entrada. Da casa! Ese que non oi! Hola,
cuidado nas fallas, non terá frío, señor? Que nos dera meu meniño para darte un pouco de calor. Verte sempre metidiño dentro do noso corazón. E facendo honra ao refraneiro, cumpramos a súa bondade. Nesta festa tan galana con pandeiros e gaitas, con este ambiente de Nadal festeiro polo meniño recén nacido, e cas danzas de chovendo e picando.
Música